Moi boa tarde e noite a todos e a todas. Benvidos a este Falando de Natureza. Estamos aquí xuntos nun día moi especial, como o Día da Candelaria, o día que se casan os paxariños, onde ningunha ave boa soa. Tamén un día no que se celebra o Día Mundial das Zonas Húmidas, que temos que dicir que o Grupo Naturalista Hábitat ven de reclamar xunto coa Sociedade Galega de Historia Natural, xunto con ADEGA, que se destinen fondos suficientes para a conservación da Lagoa da Antela. A recuperación mellor de toda a Lagoa da Antela e a conservación dos escasos humidades que quedan na chaira limiá. Insisto, unha xornada moi especial que ten como guinda esta palestra, este falando de natureza que levamos moito tempo pensando, polo menos imaginando que sería algo moi positivo poñer en valor todo este folclore alrededor das aves. Que millor, mestre, doblemente mestre, para facer esta palestra que retransmitimos, xa sabedes, a través das nosas redes sociais, a través de YouTube, do Grupo Naturalista Hábitat. A palestra corre a cargo de Xosé Manuel Penas Patiño, que creo que está por aí. Moi boas. Sí, que tal? Hola. Boa tarde a todos e a todas. Benvido sexas a este Falando de Natureza. Moitísimas grazas por preparar esta charla sobre aves e folclore galego, que a ben seguro vai ser do agrado de todos e todas. Pero, bueno, antes de darche a palabra, permíteme presentarte, dar unhas pequenas pinceladas sobre a túa biografía. Eres santiagués do ano 50, da parte que con raíces fondas na comarca santiaguesa, onde foches mestre. E da comarca Bergantiñá tamén, que meu avó era... Sí. Exactamente, meu avó era de Rebordelos de Baldaio. Correcto, mira, tío na mente, efectivamente, o teu vínculo con Baldaio, un vínculo que ven de hai moitos anos, pero desde logo, pois, aquí o Concello de Rois, que non está en Bergantiño, sino que está na periferia de Compostela, sí. Digamos que formou parte da túa vida de modo moi intenso, sí. De feito, foches alcalde de Rois. E quero poñer sobre a mesa, digamos, a túa tamén contribución á ciencia galega. E non somente nesta fundación do Grupo Ornitolóxico Galego, desta longuísima etapa que, digamos, que cubriches na Sociedade Galega de Historia Natural, sino tamén como autor de innumerables artigos e tamén de libros, moitos dos cales foron xoias, e seguen sendo xoias, e no caso da Guía das Aves de Galiza foi tamén a primeira guía a nivel autonómico que se editou a nivel do Estado español, no ano 80, se non me equivoco. Corríxeme se me equivoco. Sí, bueno, aquela era unha guía modesta, a primeira, que se fixo gracias a Ramón Piñeiro, que foi que un pouco, nos animou a facela, e era unha guía evidentemente modesta, e hoxe está máis que superada naturalmente, pero bueno, é unha peza de museo, está ben. A ver, é unha guía que poño en valor, desde logo, que como peza, como xoia de museo. De feito, bueno, buscar, que me esqueci de podía sacala agora, pero teño outras aquí, pero que realmente é unha guía que marcou un antes e un despois do coñecemento das aves galegas. Despois, a edición por parte de Valle Edicións, seguiría a segunda edición da Guía das Aves de Galiza, por certo, seguindo o mesmo patrón de autores, porque estás ti de primeiro, despois está Carlos Pedreira, as ilustracións de Carlos Rodríguez Silvar absolutamente magníficas, se mantivo ao longo do tempo, nesta edición de Valle Edicións, na seguinte de Valle Edicións de 2004, e na que acaba de salir agora mesmo, hai nada, uns meses, que máis ben unha reimpresión, corríxeme se me equivoco. Sí, é unha reimpresión, sí. Efectivamente, da Guía das Aves de Galicia, que xa digo, unha obra de referencia da cal ese autor. Pero tamén hai que pensar que non só traballaches con aves, tamén traballaches con mamíferos e tartarugas, en concreto no ano 89 publicaches con Antonio Piñeiro Seaje e Xulio López Caeiro os cetáceos, focas e tartarugas mariñas das costas ibéricas, que aparte dun librazo en canto a dimensións, é un librazo en canto a calidade e a parte visualmente, pictóricamente, é potentísimo, unha guía potentísima. Logo poño aquí en valor.
Bueno, e remato, Eu, antes se, dacho eu, se me palabra. permites, Sí, é que eu son un pouco curioso por naturaleza, é dicir, entre comillando, si queres, o doble sentido da frase. E entonces, pois, eu era un cu de mal asento que me gustaba preguntarme a mí mesmo que era o que había e cando non o tiñas claro, pois buscalo. E iso foi o que dou, digamos, lugar a estas cosas todas. bueno, pero digamos que hai aínda outra cousa en cernes que está a piques de saír á Mm, luz, que vai sí, ser eu creo que vai ser un antes e un despois no coñecemento da nomenclatura vernácula das aves galegas. Desde logo estou impacientísimo por ver ese quod vulgus vocat, non? sí. Coz vulgus vocat, sí. Vocat, E como fala correcto. a xente, ou como falaba. Como fala, bueno, como fala, porque hai que decir que isto non forma parte dun pasado ignoto e xa extinto, non, non. Aínda se seguen utilizando moitos destes nomes por parte, Sí, bueno, por desgracia das persoas maiores, a xente nova da miña idade utilizaos cada vez menos, pero digamos que esta é unha oportunidade, esta palestra, unha oportunidade para poñer en valor eses nomes e para animar a sí, xente para que os coñeza e que os utilice. Entón, sí. pois, Digamos, o problema que teñen os nomes en galego é que é unha cousa que a xente que os mamou desde pequeno os ten no cerebro, pero como hoxe hai tanta xente que se desplaza para traballar dun lado para outro, pois se levan, digamos, eu escribín en ese libro precisamente que no arcón neuronal a xente se leva ese tesouro e se leva e realmente deixa o caixón ese cerrado, o arcón cerrado, porque solamente o usa cando volve ao seu lugar onde naceu e entonces fala, digamos, coa xente da súa familia e cos seus veciños, e entón, para entenderse con eles, sí que utiliza mellor eses nomes, pero en xeral non se usa. E eu, desde logo, aproveito que me das a ocasión para solicitar dos ornitólogos magníficos que hai hoxe en Galicia que utilicen os nosos nomes, porque, bueno, hai moito que facer por aí. bueno, pois hoxe damos, bueno, contribuímos a que así sexa, que exista ese cambio para que se conserve este nomes, para que se empreguen coa túa Bueno, palestra Aves e Folclore. se Dime. me permites outra interrupción, Sí, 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 dime. ti como a min estamos metidos nun proxecto xunto con outros ornitólogos e xunto con lingüistas da Real Academia Galega. Se está facendo, o sea, formamos parte dunha comisión que vai a sacar próximamente a relación de nomes estándar, revisada, discutida, pulida, e seguramente que haberá xente que non concorde cos nomes que vamos a propoñer aí, pero bueno, serán os que leven a pauta. Bueno, foi un traballo de moito tempo, pero coa vocación Sí, de crear unha lista unificada e sí. a parte científica e moi sólida en canto a argumentación para que a partir deste momento xa soamente se utilice unha única versión de nomes en galego porque Sí, porque houbo. leva, como ben sabes, leva, digamos, as dúas facetas, é dicir, a faceta dos biólogos, dos ornitólogos, e, por outro lado, pois a faceta dos lingüistas. E Correcto, entonces correcto. creo que eso é o que lle dá o valor que ten. Bueno, eu estou satisfeito co resultado, creo que ti tamén, creo que os que estamos formamos Sí, parte desta comisión estamos satisfeitos e dentro de nada, porque vai ser dentro de un mes e unha semana, xa será a presentación do propio informe. Bueno, estou facendo moito spoiler, pero bueno, vou calar aquí, sí, douche a sí. palabra para que, digamos, presentes esta túa palestra Aves e Folclore Galego, e tes a palabra. Ben, pois repito a boa tarde a todos e a todas os que poden estar conectándose, e antes de empezar, pois darlle as gracias ao Grupo Hábitat por este convite, a ti en particular tamén por meterme neste lío, e darlle os parabéns ao Grupo Hábitat por todas as actividades que estades facendo. De verdad que me gustaría mañán asistir a... perdona porque teño aquí o móvil que eu vou a agardar. De verdad que me gustaría mañán asistir a estas xornadas que ten desde Anelamento o Grupo Hércules, sobre todo por unha cousa, para saber onde traballan, porque nós facemos os censos de invernantes tamén da zona de Ponteceso, a min é unha zona que me gusta moitísimo, unha zona preciosa, e ademais onde ainda os ornitólogos, se ademais de ser ornitólogos miran polo que é polo territorio, pois verán
outras cousas interesantes, como pode ser pan de verdade, ou petroglifos ou dólmenes, que os ornitólogos, aparte de ver os paxaros, teñen que meterse no ambiente, e isto fala un pouco de, digamos, do que é a cultura que ten que ter calquer ornitólogo. E entonces, pois, bueno, sinto que non poida asistir, e non podo asistir por unha razón de peso, é dicir, os meus colegas que facemos o censo, e máis eu, mañán, e xa desde hai uns cantos anos, celebramos a Candeloria tomándonos un bo cocido en Sobrado dos Monxes. Entón, mañán sinto moito, pero teño un programa bastante completo e bastante agradable. Entón, quedará para outro día o de estar con vos. Pero ben, parabéns, repito, a xente do Grupo Hábitat que levades movéndovos e sodes xente que realmente sabe o que fai. E xa un pouco dito isto, pois se queredes nos metemos directamente no tema das aves no folclore de Galicia e tomamos como disculpa pois o tema da celebración da Candeloria de hoxe. Entonces, se vos parece, eu vou a ir poñendo comentarios en pantalla e despois de viva voz irei comentando o que se me vaya ocurrindo e bueno, e despois ao final, pois os interesados pois podemos ter un debate sobre todo o que se conta aquí agora. Esperemos que saia ben e que disfrutedes da sesión. Supoño que se verá as aves no folclore de Galicia, 2 de febreiro, día da Candelaria. Hasta hai pouco tempo falábase pouco desta celebración. Realmente non é unha festa, é unha celebración, pero xa vedes que incluso se ten recollido nas publicacións normales. É dicir, aquí, se aumentamos isto un pouquiño, veredes que se comenta a Galicia rica en tradicións que se manteñen ao longo do tempo. Unha delas, pois, é o día 2 de febreiro, que se chama Día da Candeloria, tamén Día das Candeas, por eso que lle ven moi ben isto da Semana da Luz, tal como lle puxo a xente do Grupo Hábitat. E o máis conocido, pois, é o que temos aquí no recadro da dereita, que di pola Candeloria, casan os paxeriños e vaise a Galiñola. Hai unha outra publicación que saiu hai pouco tempo onde decía que se iban os paxeriños e que tamén se iba a Galiñola, perdón, que se casan os paxeriños e que se casa a Galiñola. A Galiñola non se casa, a Galiñola vaise porque a Galiñola normalmente pois se lle chama a Arcea, Escolopa rustícola, como sabedes, e entonces a Galiñola en este momento marcha. E despois tamén temos outros refráns, por exemplo, este outro que está aí recollido: cando a Candeloria chora, a mitade do inverno está fora. Incluso hai outras como esta que puxen aquí abaixo marcada: si queres ter abellas, mira por ela nas candeas, e si queres ter mel, mira polo San Miguel. Non é un aspecto relacionado coas aves, pero bueno, forma parte do folclore galego e por eso o marquei aquí tamén. Ben, José Manuel, mira, hai, non sei se ves unha fiestra que está arriba da pantalla, esa que está sinalando, dalle aí á dereita que ten como un botón de minimizar, dalle arriba, aí está. Perfecto. Bien, entonces hoxe, como poño aí, non vamos a falar do aspecto biolóxico, sino do aspecto cultural, é dicir, podemos enfocar as aves desde o aspecto biolóxico, bueno, todo o que sabedes a xente do Grupo Hábitat máis que sobradamente, e tamén hai este aspecto cultural, o aspecto folclórico. Entonces, se miramos na definición de folclore que ten o dicionario da Real Academia, pois di conxunto de tradicións, costumes, manifestacións artísticas, etcétera, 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 dun pobo que é, digamos, o pobo galego neste caso. E entonces aí tamén indiqueivos que a data de celebración non é unha data calquera. Xa vedes que coincide co San Brais, hai o refrán: o San Blas, la cigüeña verás. Realmente, ainda que o traduzamos ao galego, non é un refrán típicamente galego, porque aquí cegoñas ata aí poucos anos pois víanse francamente poucas. E tamén xa vedes que máis ou menos coincide co San Valentín, que é o 14 de febreiro.
Por que son estas datas? Bueno, é o período que vai entre o solsticio de inverno e o equinoccio de primavera. Entonces é algo que anuncia o que vai vir a continuación. Sabedes que durante moitos anos todos os povos do mundo pasaron moita fame, pasaron moito frío, e isto foi ao longo de milleiros. Entonces, isto de que empecen a medrar un poquinho os días, pois é algo que anuncia algo significa mellor vida, mellor sol, máis caloriño, máis colleitas, criemos animales, etcétera, etcétera, etcétera. Isto xa moi vello, eu puxenvos aquí un latinajo, nil novum sub sole, é dicir, non hai nada novo debaixo do sol, porque xa os romanos celebraban alrededor do 15 de febreiro, que máis ou menos coincide con isto do San Valentín, do San Brais, das Candelorias, celebraban as festas lupercais. Lupercais sabedes que ve de Luperca, que a Luperca pois é o nome da loba que amamantou a Rómulo e Remo, os fundadores de Roma. E isto se celebrou hasta o século V, hasta que apareceu pois un papa que non me acordo como se chamaba e que dixo que eso pois era unha herexía e o suprimiu e o sustituiu por festas cristiás. É dicir, moitas celebracións se cristianizaron, moitos lugares, moitos santuarios relacionados co culto ás augas, etcétera, etcétera, e outros se cristianizaron. Bien, entonces, volvemos atrás, temos aos pregoneiros que anuncian este cambio, esta proximidade de un tempo mellor, e entonces xa sabemos que polo San Blas a cigüeña verás son as cigoñas os pregoeiros, e en Galicia normalmente foi sempre a anduriña, e se considerou que era un paxaro da sorte. Entón aquí vos trouxen un cartel que fixo a Sociedade Galega Natural no ano 91, que fixo Carlos Silvar, precisamente un pouco falando deste aspecto, anduriña paxaro da sorte. E de paso animando a xente a protexer a nosa fauna. Realmente xa veremos despois que a anduriña é un dos paxaros que sempre se protexeron. Pois a mellor cadre é preguntarnos por que uns paxaros se protexeron e outros non. Xa sairá. E á dereita trouxenvos unha foto que é moi interesante. É o tapiz románico da creación do mundo, que está na Catedral de Girona. É do século XII. E se vos fixades aí no centro, se ve, se ven os meses, e se vos fixades a man esquerda desa figura central, se ve como está representado o inverno, que é esa especie de anxo que está soplando frío, e debaixo precisamente di frigulus, frío, pero o home, e este personaxe vai andando, é dicir, é o sol, é a lúa, vai andando cara precisamente a caloriño, o sol que está aí nesa esquina, que será cando as ras volvan a verse e abandonan o seu estado invernal, e abaixo aparece precisamente a ciconia. É un tapiz que é precioso, se tendes a ocasión de estar por Girona, cerca de Bochabelo, que vale a pena, é magnífico. Bueno, simplemente decir que os paxaros desde sempre chamaron a atención da xente, entonces aí vos traio como exemplo pois un petroglifo que é dunha cova francesa de Chauvet-Pont-d'Arc, que isto é algo que ten 36.000 anos de antigüedade, foi feito por os homo sapiens, realmente ten a súa antigüedade, e nos está dicindo que xa daquela, hai 36.000 anos, pois había certas aves que chamaban a atención da xente. A dereita vos puxen unha moeda actual, un euro, pero onde está representado o paxaro da deusa Atenea. Sabedes que os gregos consideraban que o moucho pois era o representante da deusa Atenea, deusa da sabiduría. E abaixo deste puxen pois digamos un traballo exipcio, despois poñereivos outro máis, e á esquerda pois puxenvos unha curuxa, vou aumentar un pouco máis, que se ve mellor, aí tendes a curuxa, ou moucho, ou estrizo, a ave que sea, rapina nocturna, e, bueno, sempre foi considerada, as estríxitas sempre foron consideradas como representación do demo, do mal, da noite, e xa vedes con que palabras
as describían os escritores clásicos latinos, funebris maxime abominatus eventuri nunti avis luctus. É dicir, non fai falta saber latín para entender o que di aquí. Todas as pestes encima deles. Isto está na Catedral de Jaca, en la Catedral de San Pedro Jaca. Bien, e o que vos decía do traballo dos exipcios, bueno, os exipcios son, hai que sacarse o sombreiro, Aquí temos a representación dunha especie a man esquerda que é as ocas de Meidum, super conocido, é de 2500 anos antes de Cristo, polo tanto, 4500 antes hasta nós. E fixadevos, comparando coa foto da dereita, é dicir, unha foto real, xa vedes a coincidencia extrema a que chegaban os exipcios, eran os artistas e hai moitos grabados onde se ven falcóns, paspallaras e outras aves, patos, etcétera, etcétera, bueno, que nos deixan francamente asombrados. Isto en canto a aves, e aquí teño outros dous exemplos de como as aves moitas veces explicaban ás persoas pois certas circunstancias digamos, do contorno que vivían, é dicir, sempre houve mitos, aquí eu pois poñía como mitos de onde procedían os ventos, a creación do mundo, a Torre de Babel, etcétera, etcétera. E o que vedes aquí á esquerda, pois son Odín e os seus corvos, que son Munín e Ugín, que eran os que lle iban a contar pois as cousas sucedían no mundo para que o deus Odín pois tomara as medidas que estimara pertinentes. E aquí temos pois outro mito ben coñecido polo cristianismo, que é o pelícano que lle dá de comer ás súas crías coa súa propia sangue, é dicir, se pincha no peito e lle dá o sangue e con eso se alimenta. É dicir, son mitos universais, igual que, bueno, o Espírito Santo, etcétera, etcétera. En Galicia tamén temos os nosos mitos propios. Entón, aquí vos trouxen algún. É dicir, por un lado, vedes a man esquerda arriba, temos o pernileiro. O pernileiro, paxaro da morte propio da Limia, que a xente interpreta o seu canto entendendo que di morrer, morrer. Bien, é un pouco macabro, igual que o da baixo, a cabra do aire. A cabra do aire tamén se chama paxaro da morte. E a ave noitebrega invisible que agoira a morte que na escoita, etcétera, etcétera, etcétera. Bien, cabra do aire ou paxaro da morte que normalmente moitos lle chamamos ata aí nada a becacina, e así a coñecen tamén os cazadores. Non se debe chamar becacina porque eso é un galicismo. Aquí abaixo trouxemos unha poesía dun autor galo, en francés, que di: parmi le gibier de marais, il existe une perle fine qui fait cligner l'œil au gourmet, on appelle la becasine. É dicir, entre as pezas de caza propias de marisma, é dicir, das limícolas, existe, bueno, un bocado, unha perla aí extraordinaria, que fai choscar o ollo os gourmets, cando están comendo un enfrente do outro, se choscan o ollo un pouco dicindo fantástico, e que se chama la becasina. É dicir, aquí está este nome que agora vamos sustituir por outros que sean máis da casa, máis auténticos. E á dereita, pois, temos unha representación que podedes ver en Rianxo, unha representación en pedra do home paxaro. Se vos fixades o que di o pé, pois home paxaro, ser mitolóxico das terras da Arousa Norte, representando un ser híbrido home paxaro que anuncia a morte. Pode ser unha pega, un corvo, etcétera, se petan, pois, ou pasan e cantan, etcétera, etcétera. É dicir, no folclore galego temos bastante de paxaros, que depois falaremos outra vez deles, de paxaros que son anunciadores de desgracias. Entón, isto é un pouco para explicar que desta máis fonda prehistoria os humanos pois viron que había diferentes aves e que lle había que dar diferentes valores según a súa conducta,
e que o que había que fazer é poñerlle nomes, é dicir, na prehistoria máis fonda, pois a xente debería de distinguir pois unha fonte, unha vieira, unha coruxa, entonces se lle puxo nomes, e se lle sigue poñendo nomes agora mesmo. Entonces, por que era importante distinguir digamos, os elementos todos da contorna? En concreto, falando das aves, pois podían apropiarse dos nosos recursos, é dicir, a pega, a águia, etcétera, podían anunciar unha desgracia, o paxaro cabra, a velaiona, podían servir para quitarnos a fame, que galiña, pomba, perdiz, etcétera, ou mesmamente eran compañeiras nosas nos ecosistemas, é dicir, escoitábamos cantar un xílgaro, víamos un lagarteiro que estaba peneirando no aire, etcétera. Houve moitos motivos para poñerlle nomes e fixarse no seu comportamento e interpretar o seu canto, etcétera. Entonces, en relación con todo isto do folclore, de nomenclatura, pois temos unhas palabras de un recoñecido ornitólogo, por todos os ornitólogos recoñecido, que é o profesor Bernis. E eu vou ler textualmente: la gran mayoría de los ornitólogos se desentienden del tema vernacular. Quedan absorbidos en sus trabajos específicos y en cuanto a nombres le bastan los lineanos. Es tan interesante la existencia de un ave y sus pautas de conducta como el fenómeno antropológico que produce esa ave en el lenguaje y en el conocimiento humano. Es decir, casi nada. Y entonces, pues hoxe estamos para falar de nomes e de mitos, e xa vos poño aí a 3 persoas que estudaron moito todo este folclore galego: Antón Fraguas, que foi presidente do Museo Pobo Galego; Xesús Taboada Chivite, foi anterior a él; e puxen a Ramiro Barros Justo, que é pois unha persoa que ten menos anos que a min e que leva traballando moitísimo, e realmente vos invito a que collades os seus libros e os leades, porque realmente este señor merece altos premios se lle den e algúns máis, hai que sacarse o sombreiro. Bien, tamén as aves están presentes na toponimia, é dicir, en Pontevedra hai unha rúa que chama a Fonte do Corvo, aí cerca da Coruña tendes a Corbeira en Colleredo, tamén deron lugar a alcumes, Pepe do Cuco, etcétera, e tamén nomes de familia, é dicir, Mascato foi un compañeiro meu co mellor doulle clase a máis de un aquí na Universidade de Santiago, Patiño son eu e tamén é pois Rabuñal Patiño, que moitos conoceredes, e non somos primos, pero bueno, levamos o mesmo apelido, hai o apelido Falcón, etcétera. Estos son nomes de familia e tamén están presentes as aves en celebracións lúdicas, cantares, contos e tal, que despois veremos algún exemplo. E tamén na literatura culta. Eu pregunteime moitas veces se o poeta, aquel que falaba do Rei Señor, se alguna vez vira ou escoitara o Rei Señor. Ao mellor non. Bien, e están presentes as aves en todo tipo de fenómenos culturais, escultura, pintura, música, etc. E tamén xa veremos a continuación na vida de cada día. Entonces, trouxemos uns exemplos de como aparecen en manifestacións culturais, pero que é algo que é realmente universal. Entonces, aquí vos poño música, a gaza ladra, a pega ladroa, traducida ao galego, que, por certo, despois nos contos de Tintín, nunca as xoias da Castafiore, pois se ve como unha pega lle leva pois unha xoia a Castafiore, hai un problema por ese asunto. Lago de los Cisnes, abaixo teño pintura, o da esquerda pois é un dos gravados de Goya, non me acordo cal é exactamente, pero debe ser aquel de los sueños de la razón producen monstruos, onde se ve tamén como as coruxas están presentes, e despois aquí un anaquiño, un fragmento da pintura do Bosco, que realmente é un señor que tamén hai que quitar o sombreiro, porque se vos fixades, aquí se identifican perfectamente, abaixo á esquerda, pois unha blaiona, despois un Martín Peixeiro, un xílgaro, un papo rubio, un peto. Bueno, isto é, e á dereita parece que hai dous cullereiros, e á esquerda aquí pois temos tamén un pato, etc. É dicir,
realmente, se isto está aí presente, porque hai un alabanco aquí abaixo, efectivamente. Están perfectos. É dicir, o Bosco era un magnífico representante, digamos, da natureza. Ben, o uso dos nomes, que despois veremos o que sucede aquí en Galicia, pois tamén é unha práctica internacional. Aquí á esquerda, vou aumentar un poquinho, pois vedes o café Gufo. Fixadevos no nome, Gufo é como bubo, como bufo, como este que vedes á dereita, é dicir, é un son onomatopeico, representa, simboliza ou transmite, digamos, a voz destas aves de rapina nocturnas, e se utilizou pues, para poñerlle nome a algún establecemento. En concreto, o Café Gufo pois é pois un establecemento que está en Dijon, na Borgoña, a terra de Carlos I de España e V de Alemania. O Corvus Bonitatem, que está no centro, pois é do sur de Alemania. E o da dereita tamén é alemán, é unha portada dunha revista. Despois, os que xa tendes certos anos, o mellor acordades vos de que aquí se vendeu nas papelerías un pegamento que era marca Uhu e que tiña este mismo dibuixo. Baixo esquerda vedes Le Faucon, isto é en Bruselas. No centro vemos pois unha botella que ten, debe ser de aceite ou de viño, non estou seguro, é L'Estornel, é catalana. E á dereita pois tendes La Chouette, café, tartería e salón de té. Bien, sabedes que se utiliza non solamente en Galicia, como despois veremos, sino que é algo internacional. E xa que falamos destas aves nocturnas, pois pareceme oportuno indicarvos que Strix aluco, Strix en latín, tanto fai referencia a rapiñas noitaregas como ten o significado de bruxa. Muller que pode voar e transformarse en diversos animais, incluindo a coruxa. E entonces aquí un autor que é Corral sinala que meiga e bruxa, pois que tamén se di, igual que Strix, se di en italiano strega, en romano striga, en veneciano striga, en trientino strioa, en portugués estriga, e estría. Entón, pois fuma un diccionario portugués e di que a estriga é unha bruxa que as supersticións populares dicen que suga o sangue das crianzas. O sea que vemos que en todas partes cocen fabas. Bien, entón, concretándonos a Galicia, pois vemos aquí diversos establecimentos onde se recolleu esta parte do noso folclore, esta parte da nosa cultura popular, que son os nomes. E en este caso, pois vemos como temos cerca de Carballo pois a ferralla de Hermanos Pombo. O Pombo pois é un apelido que está moi extendido en toda Bergantiños. O seguinte, Ciprana Cruxeiras, isto está na Illa de Sálvora. Se a Illa de Sálvora veredes, isto ao mellor non vos chamou a atención, Cruxeiras é o apelido. E está aquí en homenaxe a esta persoa que foi unha das heroínas que salvaron a persoas que tuveron un naufraxio, etc. Cando vayas por ali vos enterades. O de Mascato Panadería, pois é do Grove, toda esa zona é o apelido Mascato. A dereita vedes o apelido Falcón, José Rei Falcón e Regina Falcón Domínguez, que é unha lápida mortuoria, efectivamente. Abaixo á esquerda temos a Casa Pego. Pego é José Manuel, para min, foi alumno meu, e o tendes pois en Antes Mazaricos, ali a poucos pasos do Encoro de Fervenza. Outro día pasei por un sitio e chamou a atención esta sabra, agora está de moda, cando se casan dúas persoas, pois os amigos lle colocan en moitos lugares, pois unha sábana e escriben aí. Que neste caso xa vedes que puxeron a boda do ano, Erica e Rulo. Rulo, pois é un alcume, evidentemente. Fixadevos que se o poñen así é porque realmente o coñecen non polo seu nome José Manuel, Ramón ou como sea, sino polo seu pseudonome, polo seu alcume, Rulo. O da dereita, Caseta do Pepe do Cuco, pois o tendes cerca de Carnota. E despois é moi interesante esta fotocopia que pouco se lee, vamos a ampliála un pouco,
É moi interesante, xa vedes que pon o Cuco presidente, Candelaria 91, é dicir, alguén celebrou algunha cousa xa no ano 1991. Entón resulta que abaixo de todo di que foi en Padrón. E en Padrón hai moitas persoas que teñen, sobre todo homes, que teñen a cume de paxaro. É dicir, aí hai un parrulo, hai un pedreiro, hai un moucho, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, aquí xa vedes que o presidente desta xunta de persoas pois desexa a todos os paxaros, aves frías, plumíferas, noitébregas, aves de pasos, aves sin rumbo, paxaros de coidado, etcétera, que teñan un ledo aparellamento. Bueno, pois é algo moi simpático e que merece estar en calquera museo. Ben, falando de cualificativos de persoa, pois hai que ter cuidado porque nos poden chamar ou nós podemos chamar a outros e convén entender o que nos están dicindo ou que a outros lle convén entender o que lle decimos nós. Por exemplo, ser un parrulo ou ser un aparrulado, pois estamos falando de que é unha persona distraída ou tontaina, mentres que ser un paspallás é unha persona solo medio tontada. Pero ser un paspalleteiro, pois é un embarullador das cousas. Ser como un buzaco, é dicir, xa sabedes, buzaco, mioto, miñata, etc., se refiren en xeral pois a búteo. Ser como un buzaco, pois é unha persoa que nunca se vechea, pero cando lle din a un, ese é como un mioto, pois é un intratable. E miñato se chama normalmente pois ao cacique. Despois, non sexas mazarico, ben dicindo, non sexas simple, que poñerse feito un zarrapito, e outra maneira de chamar aos mazaricos, pois é cando non se queda calado hasta a camiseta. Bien, ser fino como unha gaivota, ser listo, e ser como unha pomba ou ser como unha rula, pois se lle di unha moza que é guapa. Estar como un cuco, pois que un está moi contento, pero, cuidado, ser moi cuco é ser moi pillo. Con tempo poderíamos falar bastante do que é do que engloba o termo cuco ou do que engloba pois o termo mazarico, etcétera, etcétera. Non sei se nos dará, en todo caso, despois para os comentarios ao final, pois podemos falar un pouco do tema. Ser como un moucho ou ser como un corvo, pois é ser feo. Ter cabeza de bubela ou ser un cabeza de bubela, pois é ter pouco sentido, Ser como un peto, pois é ser calado. A xente di, ese é calado como un peto, cousa que eu nunca entendí, porque realmente o peto é un dos paxaros que máis indican co seu berro, pois que están presentes ali, naquel pinar, onde que irades, e por eso me resultou curioso ser como un peto, pois é que faga alusión a que é unha persona calada. Como unha cotovía, pois estar ledo. Estar feito unha laverca, pois non estar físicamente ben. Laverca e cotovía son a laudio desas dúas, pero mira, ti que significado tan distinto. Ser un peifoco, pois é ser palurdo, ser un patán, etcétera, etcétera. E ser como un merlo novo e imprudente, e ser como un bo merlo, pois é ser boa peza. Podíamos poñer bastante máis. Os nomes das aves tamén se usan para dar consellos. Aquí temos uns cantos refráns, agrupeinos en tres apartados. Mascatos que caen, sinal de bo peixe. Ou, outro, se ves mascatos voar, busca sardiñas no mar. Creo que todos os que vos dedicades a ver as aves marinas coincidides perfectamente que están moi ben postos. Gaivotas a terra, bueno, destos hai moitas variantes. Gaivotas a terra, mariñeiro no porto espera, gaivotas a terra, mariñeiros na taberna, estos son moi finos. Realmente o que se di normalmente gaivotas a terra, mariñeiros a merda. Outro, se a gaivota está no mar, collo arado e ponte a arar. Se a gaivota está na terra, non te apartes da lareira. Enténdese perfectamente. E outro, cando os carráns se pousan na praia, sinal de vento e auga. Todos estes fan alusión á beira-mar. Xente que está vinculada de alguma maneira ou por vecindade ou por traballo, o que sea, pois á beira do mar. Os tres que seguen son relacionados coa agricultura. Cando ven a rula, sementar, sin duda.
cando a ruliña rulear, colle o fol e vai sementar. Claro, xa, digamos, mellorou o calor da terra, mellorou o sol, son os días máis grandes, hai máis luz solar, entón coincide con que veñen as aves migradoras cando se pode sementar. Igual está de abaixo, cando a bubela berra, millo a terra, ou cando canta a bubela, amaña todo para a sega. E depois un que discrepa un pouco deste tono, que é gorrións e cregos e frades, Dios nos libre de tan malas aves. Bien. A continuación puxen outros distintos. Por exemplo, mentras canta o cuco, non comas raya nin pulpo. Isto é equivalente a aquel que di en xaneiro a raia Valcarneiro, comín en raia aí como unha semana, estaba fantástica, despois deixa de estar en comida. É un consello que nos dan. Outro, o pato e o leitón, canto máis axiña van a cazola, mellor. É dicir, están máis terniños. E outro, cada mocho o seu souto e cada rato o seu buraco. É dicir, cada un na súa casa é un rei. Outro, un corvo a outro non lle tira os ollos. Bueno, isto moitas veces parece que ten que ver co que lle sucede aos xuíces ou lle sucede a outras persoas pois eu que sei, de certo partido político, de certo traballo, de certa profesión, etcétera, etcétera, entre eles, pois non se delata, un corvo a outro non lle tira os ollos, é unha expresión moi acaída. Outro, por medo dos gorrións non se deixa de sembrar o trigo. Outro tamén, que fala de gorrións, caga máis un boi que 100 gorrións. Bueno, xa sabedes que a palabra gorrión realmente é un castelanismo por pardal. Bien, outro, as águias non cazan moscas, está ben claro, é dicir, pois o mellor unha persoa que ten un cargo X bastante alto, pois non se para a mirar se aquele individuo está facendo tal ou tal cousa que son de menor cuantía. As águias non cazan moscas. O penúltimo, mal anda o minato cando ten as ars tortas e o papo sano. Todos o entendemos, pero en término figurado hai que entendelo que se unha persoa pois realmente pois non ten traballo ou ten algún tipo de problema ou tal, é dicir, que ten as ars tortas, sin embargo sigue tendo as súas necesidades de comer, de vestir, de aluguer, etcétera, etcétera, etcétera. Mal anda o miñato cando ten as ars tortas e todas esas necesidades por cubrir. E o último, pois que é moi bo. O amigo leal e franco, ese é un merlo branco. E vos, que sodes ornitólogos, xa sabedes cantas veces se ven merlos brancos. Bien, máis coñecementos populares. Coñecemento popular do que fan as aves e de como viven, etc. O lerdeiro é o máis valente de todas as aves, que come sin traballar, facéndolle vomitar a outras o que outras pescaron. O lerdeiro é un dos nomes que ten o papamerda, merdeiro, palleira, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces a xente observou que efectivamente asustaban, vamos a decir, asustaban, así entre comillas, a outras aves, a gaivotas, mascatos, etcétera, e que se apropiaban da súa pesca. E entonces, pois é o máis valente de todas as aves. O lerdeiro, por certo, ven do latín luridus, que significa xuxo, porco. Claro, por algo se chama cajón, cajote, etcétera, etcétera, etcétera. O carrizo foi o pai de todos os paxaros e enseñou a facer un niño. Todos sabemos que o carrizo fai un niño casi perfecto, unha boliña, co seu buratiño, que pasa o seu traballo, etcétera, etcétera. Por eso, lle enseñou a facer un niño o resto dos aves. Outras relacionadas coa migración. A moi coñecida, 4 aves escollidas son as que pasan o mar, o cuco, a anduriña, rulo, paspallás. Hai variantes sobre isto. Entre marzo e abril, se o cuco non veu, está a vir. Que en Asturias ten algo parecido que din, el día 5 de abril, el cuco tiene que venir e se no vien, novedad tiene. Vale. Pero tamén en Jaca, se o cúculo non canta pa o 3 de abril, ou se ha muerto ou se va a morir. E non solamente aquí, senón que hasta en italiano hai a 5 de aprile il cuco deve venire. Se non viene el 7 o agliotto, o che é preso o che é morto. É dicir, xa vedes a coincidencia moitas veces da cultura popular de un país e de outro. Bien, agora temos o do cuco.
Ao Cuco, San Xosé dalle a fala e San Pedro sácalle. Está moi ben posto porque cando é o San Xosé, 19 de marzo, máis ou menos por aí chega. Por lo tanto, por aí canta, a partir dese momento canta, é dicir, San Xosé doulle a fala, e cando é o San Pedro, pois a finais de xuño. Entonces, a finais de xullo, deixa de cantar, polo tanto, deixa de cantar porque San Pedro lle sacou, metafóricamente, lle sacou a fala. Ao Cuco, San Xosé dalle a fala e San Pedro sácalle. Moi ben posto. Outro, o día de San Benito sae o Cuco do seu sitio. Bueno, isto temos bastante que falar desto porque realmente aquí nos están dicindo que o Cuco non migra, sino que estaba en algún sitio e sae del. E entonces hai outros refráns que falan do mismo. O Cuco, cando nace, é Cuco, e logo cuca, é dicir, canta. E ao parar de cucar, xa é un águia, un aiga. Hai moitas zonas de Galicia onde pensan que o Cuco se transforma en un ave de presa diurna. O de abaixo, por exemplo, di o lagarteiro, o lagarteiro é o Cuco, o que se lle quitou a fala no inverno, pero sigue aí, é dicir, transformouse en lagarteiro. E o refrán de abaixo, xa vedes, 3 meses de gavián, 3 de tecelán, é outra forma de chamarlle ao lagarteiro, 3 de Cuco e 3 de zapateiro, non todos a bugueiro. Isto é unha rima necesaria, pero moi bonito. 3 meses de gavián, 3 de tecelán, 3 de Cuco e 3 de zapateiro, non todos a bugueiro. Perfecto. E despois hai algúns coñecementos populares que teñen certo resolveo, certa coña marinera. Di o trallón. O trallón xa sabedes que é un dos nomes que ten un dos papamoscas, que, polo tanto, é un ave que migra, que se move. E di o trallón, a onde ides, andoriñas loucas, que moitas sodes e fostes poucas. E as andoriñas non menos retranqueiras din, de onde vindes, trallóns loucos, e fostes moitos e vindes poucos. É dicir, as andoriñas, moitas sodes e fostes poucas, viñeron unhas poucas, criaron e agora son moitas. Entón se teñen que marchar. Entón, a onde ides, andoriñas loucas? Fostes poucas e agora sodes moitas. E as andoriñas dinlle, de onde vindes vos, trallóns loucos? Fostes moitos e vindes poucos. É dicir, que fixestes polo camiño, moitos morreron e xa está. É dicir, forma parte da nosa cultura popular, de comentarios, frases e coñecementos populares que son realmente fermosos. Bien, agora falamos das aves agoreiras, se vos parece, xa comentamos algo anteriormente. O perliñeiro, pois é un paxaro agoireiro que a xente di que cando pasan silbando en voo pola noite decían que ia morrer alguén. Entonces de aí saí un refrán, no mes de xaneiro ven pola túa casa o pernileiro. No fondo ten certa razón, porque sabedes que o inverno realmente para xente maior pois é un período difícil de superar e hai moita xente maior que morre precisamente porque son días cativos e antes sería bastante peor cando non habería calefacción, etcétera, etcétera, etcétera. Entón, no mes de xaneiro, claro que ven pola túa casa o pernileiro. O moucho. Cando o moucho mouchea, hai difunto na aldea. Ou, cando o moucho canta, as meigas levanta. As avenoiteiras. Bien, as avenoiteiras din que ventan, é dicir, que ulen, que presinten a morte de xente. E interpreta a xente desta comarca o seu canto desta maneira. Cada lei, que é cada leito. E chillan, cavar, cavar para enterrar. Mi madre, que medo deberon pasar algúns en séculos pasados. Todo isto se transmitiu porque o contaban os avós aos netos ao pé da lareira, así que imaginade vos. Ben, a Coruxa, aquí puxen algo de Portugal. Nas trevas da noite escura canta a Coruxa na serra. Vei o deserto que está para vir algunha desgraxa á terra. Bueno, moi animado. A pega un paxaro da morte e hai que chamarlle marica, non hai que chamarlle pega, porque se lle chamades co seu verdadeiro nome, pois podedes ter un malagoiro, é dicir, que vos pode pasar algo, podedes pinchar a roda da bicicleta ou podedes torcer un pé ou que sea, e ademais é de malagoiro que a pega
nos gralle polo noso lado esquerdo. Se nos gralla polo lado dereito, pois non pasa nada. Pero, ollo, se nos gralla, cando andedes polo campo, cuidado, que non vos gralle do lado esquerdo. E tanto foi así que os ovos dos corvos e das pegas, pois había zonas onde consideraba que non se podían comer porque tiñan parte, o sea, pacto co demo. Pois o corvo. Corvos á dereita, sorte ben feita. Ao revés que decíamos antes da pega, que se nos gralla polo lado esquerdo, pois mal imos. Bien, corvos á dereita, sorte ben feita. Aquí cito a un escritor, Funes, que traduciu Aristóteles, etc. Este escritor, pois, no 1621, di que o corvo fue tenido de mal agüero, principalmente si volaba a la mano izquierda, pero bueno si lo hacía derecha. É dicir, que moitas veces as crenzas estas pois teñen un fondo pois que é moi atrás, é dicir, que é incluso medieval ou incluso do tempo dos romanos ou antes, é dicir, anterior á cultura romana en algúns casos. Bien, e outro dito, os corvos cando andan corveando polo aire, pois ven tan mortes de xente. Bueno, isto todo pois dou lugar, xa vos poño aí, a creacións modernas, o coñecido conxuro da queimada, mouchos, curuxas, sapos e bruxas, demos, trasños e diaños, etc. Ou este outro, que a mí me gusta máis, que é moi bonito, esconxuro duro para o meigo valuro, ollo de mascato, outa de miñato, carneiro trucón, vampiro chuchón, pinto de abellón, o rabo de pego, estola de crego, cinza de sartego, por folla de ruda, mexunxe do urego, caorno de cascuda, etc. Ben, e ademais, pois isto moitas veces pois ben arrastrado de que moitas veces cando unha persoa estaba enferma se pensaba que se podía curar rezándolle certas letanías, impoñéndolle más, etc. E hai moitos exemplos en este sentido, pero aquí hai un que fala dunha rapina, e é o que hai que decir cando unha rapina pilla un animal doméstico, é dicir, nós en certa ocasión no Courel vimos como había un gato nun tellado, ve un aguia e colleuna. Entonces, que hai que decir? Aigue maldita, que en el cielo estás escrita, con papel e auga bendita, abra as pernas, cerra a cancela, deixame eso que levas, que hai de rezar a San Antoñín meu, que non o comas nin ti, nin tú, nin eu. Bien, xa vedes, son cousas francamente curiosas. E todo isto, pois, en fin, moitas destas cousas están nos libros, e moitas, se vos parades a falar con xente maior e conseguides a súa confianza, pois vos poden contar moitas historias que vale a pena recoller e escribir, que non se trata. E tamén hai cantarelas. Sempre te andas alabando de que teu pai é moi rico e leva toda a súa riqueza como corvo no seu pico. Ou naquil alto canta o culto, o cuco, alá baixo canta a merla, o chílgaro canta na xaula e o bebedo na taberna. O merlo canta na viña, o rei señor no loureiro, os cregos cantan na igrexa, sirven a Dios por diñeiro. A rola vai arrolando porque lle levan o niño, non o puxeras ti rola tanta beira do camiño. Bueno, antes se podía decir isto, ahora francamente sabemos que as rolas para ver un niño de rola hai que rezar moitas letanías. Daime unha pinga de iriño para mollar a garganta, cantarei como unha rula, verás como a rula canta. Ou estouta, miña nai doume unha tunda e despois doume dous bicos, miña nai é garimosa como o bexato cos pitos. Se vos fixades a parte da fermosura que pode ter as rimas, pois hai un fondo de sabiduría popular nestes refráns. O merlo anda na braña, pero son amatorias, digamos, o merlo anda na braña, vai de salgueiro a salgueiro, casa aquí, casa acolá, o merlo sempre solteiro. Quen fora reichiño ruivo, reichiño é o papo rubio, para cantar na túa figueira, para non salir do teu horto, a niñar na túa silveira. Imaginadevos que tendes unha moza que lle dices estas cousas, casi nada. Baixai abaixo pombiñas, baixai abaixo e falaime, ese amor que vos merezo e que me tendes, mataime. Oh, este é tremendo.
A perdiz anda no monte, o perdigón no valado. Eu nunca che dixen nada, nunca fuches engañado. Esta, pois, é unha señora que ten moitos mozos e lle pon as cousas claras. Canta a rula por riba dunha figueira. A rula canta e eu choro por non atopar quen me queira. Estas dúas que veñen a continuación teñen o seu aquel. Unha mazán vermelliña picado dun rei señor, que me picou e a rolla que lle levou o millor. Bueno, isto fai alusión, por decirlo de alguna maneira, aos amoriños primeiros. Os amoriños primeiros son moi malos de olvidar, entonces, vaya, que si temos unha moza que xa tuvo outros mozos antes, pois mira, mal asunto, que me picou que a rolla que lle levou o millor. E esta outra, a que sigue, para que lle armas ao merlo onde xa ten outro armado. Chámalle tempo perdido e malo corpo que va, é velado. Bien, o cuco máis a bubela, estes son picarescas, o cuco máis a bubela estaban os dous no balcón, o cuco como era falso, cantou o Kirilesón. E o merlo máis la merla iban polo prado arriba, o merlo como era pillo, botolle a perna por riba. De moitas destas, pois, teñen a súa música, entonces, pois, bueno, o merlo máis la merla iba polo prado abaixo, o merlo como era tan pillo, meteu a merla debaixo, etc. Xa sabedes vos algunha en este sentido. E este de abaixo, pois, é moi bonito. Paxariño pinto, cásate coa rola, esa non a quero, que é moi picarona. Paxariño pinto, cásate coa pega, esa non a quero porque é branca e negra. Paxariño pinto, cásate coa merla, esa sí que o quero porque requicha a perna. Bien, vamos adiante. Bien, ainda hai recitados infantís, trabalínguas, adiviñas, hai moito folclore e moita cultura popular en relación coas aves. Recitado infantil, díxolle a perdiz ao coello, que fas aí, meu vello? Que fas aí, perdiz? Díxolle o coello. Desta outra segunda, pois hai moitas variantes. Buxato, buxato, que levas no papo? Leite, levo leite mazado, Pencho mazou, María de Miou, que aquí pasou unha manta cuberta e cun cagallón na testa. Este faille moita gracia aos rapaces. Outro, hai moitas variantes desta. Gaivota, gaivota, que levas no bocho? Que levas no bocho? Sardiñas asadas, quen chas asou? María Coucou, que pasou polo río e non se mollou. Ou esta outra que tamén ten moitísimas variantes. Pico, pico, manzarico, quen che dou tamaño pico? Deume Deus este traballo para picar neste carballo. Bien, a partir desto que acabamos de decir, pois algúns dicionarios din que o nome de Mazarico corresponde a un teto, cousa que é fácil decir que se equivocan, porque realmente de onde o sacaron? Pois o sacaron de cousas como esta. Pico, pico, Mazarico, quen che deu tamaño pico? Deme des este traballo para picar este carballo. Evidentemente os mazaricos non pican os carballos. Pero bueno, seguimos. Piquei e repiquei. 7 graus de millo encontrei, e leveino ao mercado para comprar un cocho cebado. E leveino ao muín, e o muín a moer e os ratiños a comer. E agarreinos polas orellas e tireinos entre as orellas. E agarreinos polo rabo e tireinos contra aquel cabo. Cabo, cabo, cabanón, mamache nun cagallón. Bien. Vale. A continuación, trabalínguas. Peto, peto, pequechiño, redondiño, peteirón. Petas, petas, copeteiro, no piñeiro, piñeirón. Vale, esta é fácil de decir, o que ven a continuación un pouco máis complicada. Unha pega, merga, reborderga, gorda, revirigorda, cotovelada e xorda. Cría pegos, mergos, gordos, revirigordos, cotovelados e xordos. Se non criase pegos, mergos, rebordergos, gordos, revirigordos, cotovelados e xordos, non sería unha pega, merga, reborderga, gorda, revirigorda, cotovelada e xorda. Bueno, hai máis trabalínguas en este sentido. E agora unhas adiviñas. Teño unhas veciñas que a súa casa trouxeron a miña. Son moi madrugadoras e despertan ao cantar a aurora. Unha segunda. Non é frade nin é crego e viste sempre de negro. Outra máis. 25 muricegos e máis un gorrión, cantas patas e picos son? E a última. Dentro dun caixón vai un perdigón. Atrás os trilarás e máis xente detrás. Sinto moito, pero non vos digo a solución das 4 adiviñas. A discurrir, amigos. A discurrir. Bien, seguimos coa cultura popular. E na cultura popular utilizáronse nomes de aves para os topónimos que xa comentei ao principio. Entón, aquí temos a folgueira das Aiguias, que está cerca de Becerreá, a cruxeira que xa di
Parroquia de Ames, a Rúa Condo Moucho, este cartel tan bonito que é no Concello da Illa de Arousa, a Corbeira, que xa falamos antes dela, que é aí ao Culleredo, pé da Coruña, a Rúa do Estorniño, que é en Oleiros, sabe o chistoso de turno e fixo aí a pintada, o Parque Eólico Pena do Corvo, xa sabedes o que sucede cos parques eólicos agora mesmo, o famoso Niño d'Águia, a famosa localidade onde hai os oleiros, aquí Agustín fixo esta ola, puxo a súa firma e máis di que é de Niño d'Águia. E despois aquí, a 4 kilómetros onde estou agora mesmo, os veciños de Villestro que ten un lugar que é a Devesa da Rula, onde hai petrólifos, a vedes aquí uns cerros. E como estes podíamos poñer bastantes máis. Son representacións da utilización de nomes de aves pois na nosa toponimia. Despois usos diversos. Aquí temos unha academia Bubela que está en Rianxo. Este segundo non me sale nada ben, isto mandoumo Cosme e é unha embarcación que sube polos canderos arriba de Betanzos que se chama Papucha, o Pelícano que tendes aí na Coruña, a Escola Infantil Sílgaros en Carballo, Oriol Arte que está en Santiago, Carpinteiros o Peto, Andoriña, Confitería Andoriña esta que atendes aí frente á Praza do Padre Rubinos aí en Coruña, o restaurante Paspallás que está na zona das Rías Baixas, non me acordo exactamente ahora onde, a degustación Ruliñas, que esta era moi bonita e está en Zas, e despois tamén en libros, claro, se utilizan os nomes das aves, o rescate do peneireiro da miña amiga Marilar Alexandre, peneireiro xa sabedes que é un dos nomes do lagarteiro. Unha botella de viño que, como saben os amigos que eu me dedico a isto da nomenclatura das aves de vez en cando, pois me aparecen por casa cunha botelliña, eu lle agradezo moito. Aquí temos o viño Papafigos, é dicir, o Oriolo, o Oriolus Oriolus, que é viño de ouro, que está moi ben. Os portugueses teñen moito as marcas de viños e de cervexas con nomes de aves, cousa que ainda non pasa aquí en Galicia, que hai 3 ou 4 nada máis. O Mouchiño trouxomo amigo Suso Taboada, é un licor café estupendo, pero deixou de fabricarse, co cal agora mismo pois o Mouchiño teño a botella, pero dentro xa non hai nada, sentindo moito. E finalmente, pois aquí tendes o Papo Rubio en Sobrado dos Monxes, bar e cociña o Papo Rubio. E ben, como xa vai alá unha hora, pois fun un pouco rápido e vamos a sacar 2 conclusións e acabamos con esta presentación. Primeira conclusión, amigos ornitólogos, amigas ornitólogas e outras aves, atención ao contorno, non sei, máis amplio, é dicir, non é solamente que mirarlle se o paxaro aquel ten a raya blanca no rabo, hai tamén que ver os carteles dos bares, os nomes das aldeas, etcétera, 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 e pararse a falar coa xente maior que saben moito, nos poden contar cousas moi interesantes. Por lo tanto, aquí fago unha invitación ao coñecemento da sabiduría popular e tamén ao uso dos nosos nomes das aves, o que decíamos ao principio. E finalmente, pois bueno, que teñades unha boa celebración da Candeloria. Como dixen inicialmente, os meus compañeiros de censo máis eu, mañán vamos a celebrar a Candeloria, como levamos facendo xa desde hai 6 ou 7 anos, tomándonos un bo cocido en Sobrado dos Monxes. Así que esperando que vos o celebredes tamén ben e que disfrutedes con ese anelamento, con esa xornada de anelamento, e moitos saludos tamén ao Grupo Hércules. E colorín, colorín, esta charla chegou ao seu fin. Seguimos agora, se queredes, con comentarios pola vosa parte. Moitísimas grazas, Xosé Manuel. Moi interesante, había mogollón de cousas, unha mancha de cousas que non coñecía. No, contadas a correr. Sí, pero sorprenderonme sobre todo algunhas delas, a sonoridade, os contidos e sobre todo a riqueza que hai, sí, digamos, intrínseca a todos eses ditados, a todos eses nomes que estás fornecendo.
desde logo, bueno, aquí o folclore das aves galegas dá para moito, daría para moitísimo máis, daría Sí. para unha tese de doutoramento. Volvo subliñar o traballo que ti estás, xa digo, a piques de publicar, que ven recoller un pouquiño a facer unha escolma deste coñecimento, tamén plasmado en mapas, Bueno, que sei que che procurarei deron que non sea unha escolma, moitísimo procurarei que traballiño. se perdón, procurarei que non sea unha escolma, procurarei sacar toda a metralla que teño aí nos apuntes. Sí, Pois facer o unha gallá, cousa completa. sí, sí, pois o gallá que chegue ao porto, que a aplicación sexa pronta, de calidade. Eu, desde logo, estou impaciente por ver ese primeiro volume, que creo que vai ser máis dun. Sí, van a ser tres porque, va, é dicir, o non ter que facer, xa sabes como eu, cando empezas a poñerte acabei sacando 1500 follas en relación cos nomes das aves e co folclore, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces non se pode poñer nun volume só, hai que poñelo en tres. E Bueno, que, pois unha triloxía como está moi ahora de moda, de sacar moitos escritores que sacan triloxías, pois aquí sí, terás aquí a é que tua non queda máis trilogía. remedio. Xa. Bueno, Sí. pois, de novo, insisto, darche as grazas pola calidade da presentación, e agora pois damos paso ás cuestións Ujú. que Sí. formulan os nosos espectadores e espectadoras a través das redes sociais. Creo que temos algunha por aí, que estiven vendo aí a Albisca, que chegou. A ver se aparece por aquí na pantalla. Sí, sí, efectivamente. Está metiendo Manu por o chat interno, que sí que hai. Pasa. Vale, Humanum Sapiens ADN pregunta, ¿son las aves un bioindicador de la situación actual? Claro, aquí se puede decir de situación actual vale, do aspecto ecolóxico, obviamente sí. E claro, o coñecemento das aves é un indicador tamén da situación do coñecemento da lingua galega, que igual a mellor é o que máis ha caído para o que nos trata. O sea, evidentemente, se hai un declive de falantes da lingua galega, tamén haberá un maior descoñecemento tamén da nosa riqueza ornitolóxica. Sí, bueno, vamos a decir que as cousas son desde o punto de vista biolóxico, outros desde o punto de vista etnográfico. É dicir, desde o punto de vista biolóxico, todos os que saides ao campo, todos os que saímos ao campo, desgraciadamente, vemos que certas aves que ti o sabes perfectamente, certas aves que eran comuns, a la verca, ou as escribentas, o moucho, etcétera, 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 cada vez se ven menos. Entonces, que nos están indicando? É dicir, a natureza nos fala. O que pasa é que a xente últimamente non, xa de hai bastantes anos, perdeu a capacidade de escoitar a natureza o que nos di. E nos di, o que nos está dicindo é que se o noso contorno carece de pasearos como había antes, ou carece de bolboretas, ou carece de insectos, ou tal, pois algo non está ben. E algo non está ben incluso para a nosa propia supervivencia, para a nosa propia saúde. Entonces, creo que en eso coincidiremos e se podía falar bastante. É dicir, todos somos conscientes de que cando viaxábamos antes en coche viñamos co parabrisas cheo de insectos que costaba traballo quitalos. E agora eu podo ir hasta Monfragüe e vir de volta con 4 bichos pegados ao cristal. Entonces, mal asunto. É dicir, mal nos vai cando realmente a situación que temos na natureza pois é esta, é dicir, mal para as aves, mal para nós. Claro que son bioindicadores. E realmente, pois, o que había que preguntarse é se as autoridades competentes fan o necesario ou pasan ampliamente do que é o medio ambiente, que realmente é o fundamental, porque do que comemos, bebemos e respiramos. E desde outro punto de vista, desde o punto de vista xa de folclore galego, pois bueno, ou recollemos agora, digamos, nos vellos que aínda quedan por Galicia adiante, se recollemos o que saben ou se nos vai porque os mundos realmente cambian. Sí, eso é certo. A ver, eu comecei a recopilar algúns dos nomes vernáculos, algúns dos poucos que tiña publicado cando eu tiña 17, 18 anos, non teño, o sea, teño 40, ahora mesmo 43 recén cumpridos, e xa notei
unha perda de moitos dos informantes de Sí. calidades, persoas monolingües, sobre todo, na zona do Salnés, que ahora mesmo xa son absolutamente anecdóticos, antes había máis. Desde logo, un empeoramento, entre comillas, da calidade das recollas. Agora, con moitísimos máis castellanismos, con respecto a aqueles nomes que recollín case cando tiñen eu 18 anos, máis ou menos. Agora, volvín recoller algúns máis, moitos menos nomes, moitos máis deturpados, e desde logo tamén iso é preocupante, penso que pode ser extensible para outros puntos do territorio galego. Sí, eu xa teño contado algunhas veces que a mí me ten pasado de chegar a unha taberna onde había homes aos que lle preguntar nomes de paxaros e o mellor está xogando o catro vellos ao dominó, entonces eles falanche de aves e entre outras dinche anduriña e o mellor resulta que tamén hai 4 mozos, pois eso, de 20 anos ou así, eso é a golondrina, é dicir, se dá unha sustitución, igual que no caso de pardal gorrión, etcétera, etcétera. Sí, sí que se perde, sí. Somos moi miméticos, moi amigos de valorar pouco o noso e valorar moito o de fora. Pero eso vémolo en moitísimas cosas. O de fora é maravilloso e sempre está ben. E o de dentro, eso ten pouca importancia. Ai, que país. Bueno, pois é o que hai, é o sino dos nosos tempos. Pero temos que lle dar a volta a tortilla, carai. É dicir, Para iso estamos aquí. Os ornitólogos no noso campo temos moito que facer. En ese sentido, Sí, eso é certo. Eso é certo. E vamos a facer unha chamada de atención aos ornitólogos. Outros campos serán atendidos por outras persoas. Iso é certo, iso é certo. Vale, temos unha pregunta máis de Elia, da nosa compañera Elia Pérez. Hai algunha das nosas aves que apareza máis nas lendas, refráns e ditos galegos? Bueno, generalmente sempre aparecen as aves máis comuns, é dicir, a pega, o corvo, a rula, o moucho, o paspallás, a bourela, é dicir, esas que son aves que realmente chamaban a atención ou que causaban algún daño, por exemplo, o niñato, é dicir, o lagarteiro, estas aves todas eran as máis conocidas. Normalmente, cando vas polo campo e lle preguntas a xente, sin darlle pistas, se lle preguntas nomes de aves, pois hasta 30 nomes sí que chas poden dar. Son as máis comuns. Ou eran as máis comuns, eran. Entonces, pois son as que máis aparecen nas lendas, nos refráns e nos ditos, efectivamente. Totalmente de acordo contigo, evidentemente hai un pack, entre comillas, de especies básicas, que eu chamolle básicas, que prácticamente aparecen todas as recollas. Despois hai algunhas que son as que son chamativas, as que aparecen en moi poucas recolleitas. Despois eu o que identifiquei foi algún informante premium, algún informante destes de 5 estrelas. Lembro algún na zona sueste galega, e incluso pasando para a raia de Portugal, nas aldeas promiscuas da zona preto dos concellos de Oimbra, Verín, Cambedo da Raia, un home que me forneceu 63 nomes distintos, eso. De memoria, dos que se acordaba el. Ese xa ten que ser unha persoa que lle interesa realmente o mundo das aves. Bueno, tiña certa curiosidade, pero o tema é que el, aparte que tiña unha mente clarísima, daba unhas descripcións deliciosas, porque aparte eu deixo que falen porque ao final dome conta de que ave está falando, porque a veces enseñolle unha guía, por exemplo, esta. Sí, a primeira. Ou esta. Te sabes por que o digo? Sí. E claro, ve os debuxos e moitas veces que é embelesado cos debuxos. Que bonito este. Pois este é o que sei o Pimpín, e a mellor está indicando un papo rubio, pero vello vermello, entón ao final confúndese. Pero cando lle das un poquinho de corda que deixe que fale, aí xa vai dar un detalle da seu ciclo vital, de como era o niño, que aparece que xa che dá pista de que ave. Este home en Cambedo da Raia... O niño, de que color son os ovos. Correcto. Sí, ou onde pousa normalmente, é dicir, sí que dá pistas, sí. Correcto, pois este home coñecía porque aparte era cazador, e aparte que de neno tiña como afición, unha afición que era moi popular daquela que era ir buscar os niños.
os niños Sí, das sí. silveiras e demais. Entón, el sabía as aves que polos niños, había despois moitas das aves de caza, había moitas que coñecía do río Támega, o sea, que aves silvestres. Entón, empecé aí a sumar e digo, pero vostede acabame de dar máis de 60 nomes, como é posible? Sí. Pois mira, así foi. Pois nada, non sei se hai unha máis. Sí, a ver, os compañeiros, non sei se en redes sociais hai algo máis ou de outros compañeiros de Hábitat. A ver se entra. Outra Delia. Son máis comuns os ditos de malos agoiros que os vos, igual que pasa cos outros grupos como os serpetos? Home, se falamos de agoiros, normalmente a palabra agoiro xa significa pacto noite, escuridade, descoñecemento, etcétera. Entón, se falamos exclusivamente de agoiros, pois son malos, naturalmente. Bueno, despois, se falamos en xeral do que é folclore, pois hai moitos máis que aluden a situacións, circunstancias boas, non? Pero falando de agoiros, pois mira, de todo eso, lle cargan a man a todas as rapinas nocturnas, as córvidas, etcétera, e así estamos. Iso é moi difícil de vencer moitas desas inercias. No, hai, é que non pasar de é, mal agoiro. é que xa como dixen antes, hai cousas que veñen de moi atrás e que a Igrexa Católica participou, digamos, en comentar certos, digamos, certa tendencia de favorecer a certos paxaros e outros non. É moi coñecido eso de que, por exemplo, bueno, un conto que supoño que conoce todo o mundo, que é que cando a Sagrada Familia se marchaba perseguida polos soldados de Herodes, pois estes se encontraron co chasco e lle preguntaron e dixo, sí, chas, por aí ben vas. Entonces, pois, e en cambio se encontraron con Pimpín e o Paspallás, hai as dúas versións, Pimpín, por reino non vin. Entonces, desde aquela, pois, o Pimpín, pois, protéxeos, bueno, non se lle fai mal, en cambio, o chasco, pois, está ben visto, roubarlle os ovos, rompelos, matalos, etcétera. E hai máis exemplos en este sentido, non? Hai un libro de un autor que non me acordo agora mismo como se chamaba, que recolleu os escritos, isto vende de moi atrás, que recolleu ditos medievales e ditos latinos a propósito do que comentaba eu antes das rapinas nocturnas. E hai unha chea de escritores clásicos latinos que falan pois do bufo e da velaiona e da coruxa e tal, pero que os poñen a caer do caldo. E entonces, bueno, a caer do caldo non, a caer no lume, vamos. E despois na Edade Media, que non se sabía moito a biología das especies, e que o que se facía era reler unha e outra vez pois a Plinio o Vello, Aristóteles, etcétera, pois o que se facía era interpretar as especies según unhas eran virtuosas e outras non. Entonces, de aí que as rulas, as pombas, etcétera, pois eran virtuosas. En cambio, todas as aves que viven na noite, caprimulgus, etcétera, pois estas eran, digamos, eran de noite e, polo tanto, na religión se decía Cristo é a luz, é o día, é o sol. En cambio, o demo, pois é a noite, é as tebras, etcétera. Estes bichos, como son nocturnos, pois teñen pacto co demo, entonces a por eles, caña marinera. É dicir, é unha explicación. Isso é certo. Sí. E despois, eso do costume de clasificar a estas aves como malas e boas, útiles e non útiles, porque pensa que esta clasificación de útiles e non útiles é moi do renacemento, renacentista, e sobre todo da ilustración de cando se fixeron os primeiros tratados, como se clasificaban as aves, eran precisamente por unha utilidade, de serán útiles ou non útiles. E o que comentabas tido de Aristóteles, vime a mente, porque o do cuco se transforma en gavián,
xa arranca, xa é unha Sí, sí, teoría, sí, e sí. claro, gregos xa ten miles de Sí, anos, sí. é algo realmente Sí, sí, sí. sorprendente. Sí, por eso decía eu que non é nada novo baixo o sol, que moitas veces estamos oindo cousas, pero que xa veñen desde o fondo dos tempos. Sí, sí. Certo. Eh, Mira, permíteme facerche unha pregunta. Hola. Ui, sí, que sí, eu foise a escoitote. conexión a un segundo. Digo, ten No, unha está, densidade está. de topónimos extraordinaria no contexto europeo, supoño que tamén ten unha densidade de nomes diferentes de aves, tamén extraordinaria, digamos que estas isoglosas son moi reducidas, están moi acantoados os nomes. Isto, claro, hai moitos traballos que están incindo sobre isto, estou falando de traballos de Bernis, está tamén comentado nesta outra obra, de Antonio Pestana, tamén no tema do razoamento da identidade de nomes. Ti coñeces que exista estudos a nivel europeo que poidan incluso axudarnos a dimensionar esta importancia da nomenclatura da variación de Mira, nomes que existe en Galiza? hai un traballo que eu conseguín hai poucos meses, no verán, prácticamente no ano pasado, que son 2 tomos, pero 2 tomos así de gordos, de un suizo que se chama Desfalles, escrito Desfalles, pronunciado como queiras. É un señor que debe de ter alrededor de 90 e algo de anos, ainda vive, e entonces fixo, digamos, unha recopilación dos nomes das aves prácticamente todos os idiomas europeos. E entonces, pois bueno, é un material de base tremendo. O que pasa é que eu escribiño unha carta dicíndolle que no caso de Galicia, que foi o que máis mirei eu, foi moi pouco coidadoso. Entonces, ten nomes equivocados e ten localidades equivocadas, é dicir, ten a toponimia machaca totalmente, non? Entonces é unha pena, porque realmente eu certos nomes que podía telos en conta na bibliografía da publicación esta que citaches antes que fixen e tal, pois ao final non o tuven en conta porque non sei se me está dicindo ben ou se me está dicindo mal, pero xa digo que isto é paralelo con moita calma, porque, non sei, ao mellor son 1000 páxinas cada un dos tomos. E xa digo, ten nomes de franceses, ingleses, alemáns, polacos, noruegos, etcétera. Moito, moitísimo. Interesante o que comentas desta obra recopilatoria Sí. bueno, do suizo de Fall, ou algo así. Sí, sí. Pronuncio como queiras. Sí. Mira, estame dicindo que temos unha última pregunta. Sí. E xa con isto xa te rematamos, do noso compañeiro Xurxo Piñeiro. Moi importante o enfoque do coñecemento das aves. Sí. Di, nun libro de toponimia feito por un filólogo, topei un análise dun monte Miñarzos. Sacaba prefixo min de orixe latino, arzos de orixe grego, etc. Obviamente errando polo descoñecemento das aves. Claro, Miñarzo sería... por certo, nunca me quedei cos nomes galegos, porque tivemos a sorte de ter 3 excelentes listas de nomes comentados. Espero con ansia agradecemento a lista unificada para aprenderlos ao fin. Isto non é o xusto único que o dixo, tamén Xavi Prieto tamén o comentou, que iba a agradecer moito esa lista unificada. Sí, bueno, porque precisamente si se fixo foi porque había unha nosa, despois outra que aparece nas aves da limia de Villarino e Seafín, hai outra que aparece de Fernández de la Cigoña e hai outra máis de Conde, de Miguel Conde, e entonces ao final foi polo que acordamos facer unha única, ben documentada, tomando aquel traballo que fixemos para SEO, e basándonos neso, despois a partir de aí comentar e facer pois unha lista única, que a que esperemos que saia pois agora, próximamente. E en canto a de Miñarzos, claro, había que mirar a etimoloxía, porque nomes parecidos a Miñarzos, eu non sei se se refiren ao miñato, e ao búteo, ou se se refiren, que é posible, ou se se refiren a que un nome que non sei onde está, pero se está nas proximidades do río Miño, pois eu teño dudas de nomes que hai
miñoteiro, non sei que, tal e cual, si se refire realmente ao ave ou se é un derivado do río Miño. Entonces, é como corvo. Por exemplo, a palabra corvo e variantes non sempre alude ao corvo ave, sino que pode vir do latín curvus, é dicir, un terreo que ten un lombo, para que nos entendamos. Entón, claro, curvus, entón, aí ao mellor ten unha toponimia que parece que é Monte dos Corvos, e ao mellor non procede de corvo ave. Incluso hai nomes que proceden, digamos, de persoas. É dicir, e a partir do nome da persoa, pues, aparece o nome, o topónimo, por exemplo, o Pazo Grallal, que está aí na zona de Ribadeo, por esa zona toda, había uns contes do Grallal, entonces eu non sei se realmente Grallal ven porque aí había grallas ou de alguma maneira ese nome de conde de Grallal pois ven de outro lado, non o sei. É dicir, eso todo queda para etimólogos, lingüistas e outras aves da mesma especie, non? Teñen que afondar máis. Sí. Bueno, pois queda aí esa exhortación para os si me permites, si me permites, outro apunte. Vamos a ver, antes falamos dos mazaricos. Os mazaricos realmente non se deberían de chamar mazaricos. É dicir, deixemos que se siguen chamando mazaricos, senón maracicos. Porque hai documentación medieval que di que había un clan, vamos chamar así, un clan de posuidores de terras en toda a zona do Barbanza. Desde Boiro, Cespón, etcétera, posiblemente hasta Carnota. Entonces era o clan dos maracicos. E hai unha igrexa que é na documentación de 1200 e pico como Santa Uxía dos Maracicos. E despois, por algún fenómeno que non sei por qué, pois chega un momento que de Maracicos se produce unha metástase e aparecen Mazaricos. E Mazaricos, e agora temos o Concello Mazaricos, e ademais lle puxo, como ben sabes, como emblema municipal, pois un mazarico. Eu vin Mazaricos e Mazaricos. E non sei se moita xente diría Mazaricos e Mazaricos. En fin, que todo isto da nomenclatura, pois é un mundo que é curioso e que por eso empecé a tirar do fío, como quen di, e mira ti as cousas que van saindo, moi interesante. Esa verdade é que sí, a mí desde logo parece un tema apaixoante, bueno, a túa presentación así o demostra, queda moito aínda por facer, e bueno, eu animo tamén a todos os espectadores e espectadoras a que pregunten, a que se informe, a que falen cos seus pais, cos seus avós, para recuperar algúns destes nomes. Que recollan o que poidan, que xa o dixo o Padre Sarmiento, que hai que recoller todo, líder o Padre Sarmiento, que di que hai que recoller todo canto se poida. Sí, señor. Bueno, se xo fan a chegar a ti que vas a recibir de bo grao, poden facer a través de Hábitat, nos facemos xo chegar a ti sen ningún problema. E despois, claro, o tema da obra que vas publicar, desde logo vai ser tamén vai espolear moitísimo interese por este tema. Eu penso que simplemente para intentar cubrir ocos, para intentar ás veces aportar un pouquiño máis, vai ser unha referencia. Eu estou absolutamente seguro de que así será. Lede a Barro Xusto, que tamén é un autor que merece que se lea. Taboada Chivite, os traballos tamén que ten feito en Ourense, que son tamén etnográficamente moi interesantes. Pero Taboada Chivite xa onde vai, pero que Barro Xusto é o señor que ten menos anos que a min, e merece todo o recoñecemento do mundo. Sí, señor. Sí, señor. Pois nada, non sei se queres facer así unha última frase, unha despedida por a túa parte. Sí, nada, última frase. Eu paso ben falando estas cousas, moitas gracias por invitarme e a vosa disposición. Pois nada, pois moitísimas gracias, José Manuel, de verdade, un gusto, un placer de terte aquí connosco en Hábitat. Esperemos ter máis ocasións para falar de nomes, e non somente de nomes de aves, sino de todo o folclore, todo relacionado tamén coas aves galegas. Bueno, eu pola miña parte, pois nada, agradecendo a ti a súa presenza, dou tamén finalizada aquí a miña presentación, non sen antes lembrar que temos aínda prazas para algunhas actividades de mañá e de pasado nesta fabulosa Semana da Luz, celebrando o Día da Candelaria, o Día Mundial das Zonas Húmedas. En concreto, hai prazas para
o taller de cantos que vamos impartir mañán de 10 a 1 en El Viña, na Coruña. Tedes máis información na nosa página web, gnhabitat.org. Tamén hai prazas para outra actividade que é prácticamente simultánea, de 10:30 a 1:30, en Pontedeume, que é observación de aves en Pontedeume. Das que, desafortunadamente, xa non quedan prazas, son para actividades tamén mañán, polo mañán, a primeira hora de treinamento científico no estuario de Anllóns, en Ponteceso, xusto en Ponteceso de Cabana, xa no Concello de Cabana de Bergantiños, aí onde traballan os compañeros do Grupo Hércules. Despois, hai unha actividade que se encheu coa velocidade pasmosa, que foi a de aves estrelas, prevista para mañán de 5:30 a 9:30 en Abegondo, nos terreos do Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Despois, para o que tamén quedan prazas, é para o domingo, día 4, observación de aves no encoro de Cecebre, de 10:30 a 1:30. Animamos a todos e a todas a que participedes. Seguídenos, por favor, en redes sociais, que temos unha enorme actividade en redes sociais. E máis nada, agradecer a Manu e a Elia de estar aí en todo momento, os demais compañeros, a todas as persoas que interviron neste falando de natureza e, por suposto, a ti, Xosé Manuel, pola calidade da presentación e por estar sempre aí. Un placer. Nada, ata a próxima, compañeros e compañeiras. Viva Candeloria e a seguir disfrutando das aves. Ata logo. Hasta logo.